Cada ano, os concellos que conforman as ribeiras do Ulla organizan unha serie de rutas para percorrer o río de principio a fin. Rianxo desenvolverá este sábado unha andaina dende Isorna ata a desembocadura do Ulla. O noso trozo máis vistoso, pois efectivamente, é a desembocadura do Ulla, e a desembocadura do Ulla e nas 13 cruces é a donde vamos a chegar para recorrernos ese río. E para chegar a él, pois vamos a ir dando unha volta meténdonos por Isorna hacia o Castro das Cercas, bordearemos o Castro das Cergas, que pronto tendremos noticias do Castro das Cercas e vos daremos unhas boas noticias sobre o Castro das Cercas, bordearémolo e chegaremos a Rial, donde cruzaremos xa ao que é a desembocadura do Ulla e recorreremos, subiremos esa desembocadura hasta 13 cruces e de 13 cruces volveremos ao punto de partida que é a Escola de Quintáns. A duración aproximada para percorrer esta ruta de 11 km é de 4 horas. Trátase dunha andaina de dificultade media. Os interesados poden inscribirse xa no Departamento de Turismo do Concello. A organización agarda reunir a preto de 150 participantes.